En marcha a mellora integral da estrada PO 546. A actuación na coñecida como Estrada Vella de Marín comezará por Estribela, nun treito de 500 metros. Dende o que é a gloreta que dá acceso ao Porto de Marín, pois cara a Concello de Marín, os 500 metros no término municipal de Pontevedra. É un treito de estrada, é unha estrada de tráfico moi intenso, pero tamén moi urbanizada, con moitas edificacións, moitos desniveis que o certo que fan realmente complexa e complicada o diseño para mellorar a seguridade viaria e para mellorar a mobilidade. Con este obxectivo, neste treito instalaránse pasos de peóns elevados e limitarase a velocidade a 30 km por hora. Tamén se construirán beirarrúas cun ancho mínimo de 2 metros. Os pasos de peóns son elevados, hai 3, en 500 metros van 3 pasos de peóns elevados. Ese paso de peón elevado leva consigo unha reducción de límite de velocidade a 30 no entorno e a maiores leva unha iluminación específica para o paso de peón. O proxecto está dende hoxe sometido a información pública. Conta cun orzamento de 830.000 euros, aos que hai que sumar 31.600 euros que se destinarán á expropiación de 12 leiras. 12 parcelas, que hai, como comentaba a conselleira, algunha edificación que ahora mismo xa está en estado ruinoso, que non está habitable nin habitada, porque non ten nin tellado, que é unha das expropiacións que hai que facer, e o resto, aínda que todo é urbán, porque estamos en un entorno urbán, é solo urbán, pero non afecta a ningunha vivenda desde o punto de vista de vivendas na que haxa xente vivindo. Os interesados terán ata o 3 de novembro para presentar as súas alegacións ao proxecto. A intención da Xunta é que se poida licitar no primeiro trimestre de 2022 e que as obras comecen no verán. En canto á reforma prevista para o resto da estrada, que incluiría a habilitación dun carril bici, podería abordarse no 2024.